clases presentarán o seu traballo deste tema. Primeiro, haberá un vídeo e sinto moito pola calidade do son, así que pido o máximo silencio. Un aplauso. ¿Qué opinas sobre estos planes? ¿Qué opinas sobre estos planes? Eu sou doadora de sangue. E assim desayunar a xente? Pois... ia moita alegría. Son evidente. Hola.
Gostouvos o vídeo? Pois comezamos con quinto B, que representarán unha obra de teatro, a adaptación do conto de Pinocchio. Érase unha vez un carpinteiro chamado Gepeto a quen se lle ocorreu unha magnífica idea. Pensei en facer un boneco de madeira, pero ha de ser un boneco maravilloso que saiba bailar e dar saltos mortales. Con este boneco dedicareime a percorrer o mundo. Gepeto foi buscar sen perder un instante os útiles de traballo, poñéndose a tallar e fabricar o seu boneco. Que nome lle poñerei? Xa está, chamarei no Pinocchio. Unha vez elixido o nome do seu boneco, comezou a traballar facendo primeiro os cabelos, despois a fronte e logo os ollos. Xa se imaginarán o seu asombro cando, feitos os ollos, advertiu que se movían e que o miraban. Cando Gepeto terminou de facerlle os pés, puxo no chan para ensinarlle a andar. Cando xa as pernas foronse soltando, Pinocchio empezou a correr pola habitación, ata que ao chegar fronte á porta quedou